A menos dunha semana para que o PP aprobe en solitario no Parlamento galego a nova Lei de Saúde de Galicia, a plataforma en defensa da sanidade pública do Salnés continúa coas súas mobilizacións. Durante esta mañá levaron a cabo o seu terceiro peche reivindicativo. Foi en Vilanova, onde defenderon unha vez máis a necesidade de que o Salnés manteña a súa área sanitaria. Nos teñen acostumbrado o PP a pasar o seu rodelo da maioría absoluta e bueno, non escoitan a cidadanía, porque a cidadanía está dicindo que queremos sanidade pública e de calidade, que non nos supriman as áreas sanitarias, que con tanto traballo conseguimos, como é, por exemplo, esta área sanitaria que se creou pola movilización cidadana, saleu á rúa para pedir que se creara a área sanitaria do Salnés e dun plumazo nos queren deixar sin ela. Levamos tempo dicindo que dende o 2011 que se creou a EOXI Pontevedra Salnés, a estrutura de xestión integrada, levamos perdendo servizos, persoal. E poñen o foco no problema das listas de espera no Hospital do Salnés. As listas de espera aumentan, a primaria está desolada, está desaparecida. Nun sitio donde non hai listas de espera se está conseguindo que chega a haber listas de espera. No Obrán todavía é peor aínda porque somos zona donde hai bastante afluencia de xente que ven de vacacións e en algún momento teñen chegado a 15 días de espera en primaria e isto non pode seguir así. Tras o peche de hoxe en Vilanova, mañá será a quenda de Catoira. Tamén haberá actos nas vindeiras datas en Cambados e Vilagarcía.